O 13 de xulio, a Comisión Europea presenta a proposta da reforma da política pesqueira común. Esta proposta, que está moi esperada polo sector pesqueiro galego, vai ter un impacto moi forte no noso sector pesqueiro, tanto de altura, de semialtura, como de frota artesanal. O recoñecemento que o BNG le va demandando neste último ano, fundamentalmente no Congreso, no Parlamento de Galiza e no Parlamento Europeo, era, por unha banda, o tratamento xusto da política pesqueira galega, que ten un peso específico moito máis forte que outros territorios e outras nacións pesqueiras de Europa, non? En Galiza hai, por exemplo, como un dato estadístico, 5.000 barcos de pesca artesanal do 60% da frota artesanal española, que representa nada máis e nada menos que o 6% da frota total de Europa. Este tipo de pesca artesanal mereceu obxecto de moitas iniciativas e para nós foi, dende logo, pois a petición á Comisión Europea de que a frota artesanal galega merecera unha xestión diferenciada, un tratamento específico. Nós vemos nesta proposta da Comisión Europea, que é, por suposto, unha proposta filtrada, non hai aínda unha comunicación pública esta semana que ven, pero nós, no noso traballo como BNG, pois xa temos esta proposta, vemos que non hai un recoñecemento desa flota artesanal, non hai un tratamento específico, pero que tampouco hai medidas específicas para o marisqueo, que en Galiza representa unha gran parte desa actividade pesqueira. Non vemos tampouco unha definición da pesca artesanal, non vemos unha orientación clara, precisa, operativa, nin por parte do Estado, nin por parte da Xunta, nesa defensa da política pesqueira. E, ademais, vemos que non se está atendendo á realidade social, organizativa, económica e tecnolóxica que representa a frota pesqueira galega. Fálase de medidas de conservación, fálase de garantir os recursos medioambientais, fálase de garantir os estocos pesqueiros, pero non se está falando de que para garantir eses recursos tamén hai que garantir a sostenibilidade social, hai que garantir eses postos de emprego, hai que garantir que estes mariñeiros, que estas empresas, normalmente autónomas ou esas empresas organizadas en cooperativas, en confrerías, en distintas actividades, pois teñan un tratamento e unhas políticas específicas, non? As políticas que está presentando a Comisión Europea, que vai presentar a semana que vem, van marcar o que son as tendencias e a política pesqueira dos vindeiros 8 anos. É dicir, que para Galiza é moi importante ter unha posición común, porque iso vai significar modernización ou non da flota, desguace ou non, unha posición que nos temos defendido sempre en contra, non? E logo tamén propor a nosa oposición a proposta que quere facer a Comisión Europea da introducción de cuotas individuais transferibles. Esta proposta vai en contra das propostas que defendeu o BNG, porque supón que se vai concentrar fundamentalmente en grandes empresas pesqueiras e non vai a ter unha adaptación ás pequenas empresas, aos pequenos barcos, á frota pesqueira artesanal, en definitiva. Polo tanto, ese enfoque diferenciado da pesca artesanal que non vemos na proposta da Comisión e esa nosa oposición ás cuotas individuais transferibles que están defendendo algúns Estados membros vai ser parte do noso traballo. Ese traballo que vai coincidir exactamente co escano europeo a partir do mes de xaneiro e que vai coincidir na plena reforma da política pesqueira onde nós imos levar ali o sector pesqueiro galego a que defenda estes intereses, porque estamos vendo que nin nos consellos de ministros hai un tratamento xusto da pesca galega, pero que tampouco a Xunta, cando vai a Bruxelas, e aí o compañeiro Vieto pois pode, dende logo, precisar máis, está defendendo, francamente, a especificidade e a xestión diferenciada que debe ter no peso comparativo a pesca galega, non? Nos, por outra banda, manifestamos unha falla de compromiso por parte da Comisión Europea con Galiza, en que non recoñeza que Galiza é unha zona altamente dependente da pesca, en que non recoñeza esta situación específica da frota artesanal e, dende logo, en que non teña en conta que as comunidades costeiras aquí, que as nosas vilas son altamente dependentes a nivel de emprego, non? Está moi ben a sostenibilidade medioambiental, pero nós tamén queremos que haxa sostenibilidade social. Das redes e tamén dar traballo, non? Que sexa compatible. Comentábanos hai pouco mariñeiros en Ribeira
que as pescadas están chegando aos portos, non? Algo inaudito, hai algúns anos. É dicir, non son precisamente os mariñeiros da frota artesanal os que destruen eses recursos. E ás veces os casos da contaminación, da falla de depuración das rías, ese enfoque que tamén a Xunta lle quere dar a promocionar máis a acuicultura que a propia pesca, que as propias políticas pesqueiras, e que, dende logo, nos vamos defender en Europa. Primeiro, unha visión integrada da política pesqueira e, dende logo, que non pase por esa visión da acuicultura, ademais, en espacios naturais protexidos que van contra precisamente desa visión da defensa da flota pesqueira. Así. Sí, o Bloque Nacionalista Galego, de acordo que acabamos de expoñer, trasladamos ás diferentes institucións a defensa daquelas cuestións que nos consideramos importantes para o sector, ¿no? E, de feito, ese traslado, no que ao Congreso dos Deputados se refire, significou diferentes debates en relación coa reforma da política común de pesca nos dous últimos anos. Eses debates deron ou conseguiron acordos parlamentarios por unanimidade que instan o goberno a defender diante da Unión Europea esas cuestións que tanto Vieito como Ana acaban de expoñer que defendemos do noso sector pesqueiro. E entre as cuestións aprobadas que entendemos que o goberno ten que defender na Unión Europea, incluso unha vez que está elaborado este borrador de reforma, pois están efectivamente a necesidade de introducir melloras que permitan unha mellor, vale a redundancia, calificacións ou estudios científicos que se teñan en conta cando haxa que decidir as cuotas e os tax na Unión Europea. Entendemos que non hai nestes momentos a debida ou o debido contraste científico a que permita unhas conclusións que avalen efectivamente as decisións que en relacións con cuotas se acordan na Unión Europea. E cando foi o último conflito en Galiza da Sarda, por exemplo, vemos que efectivamente, ou do Lirio, vemos que efectivamente non hai base científica que justifique esas decisións. Por lo tanto, unhas das cuestións que entendemos é necesario defender esas. E por outro lado, unha serie de medidas políticas que van efectivamente na dirección de defender a capacidade productiva da frota pesqueira galega en detrimento de políticas de desguace de barcos que no que en diferentes ocasións se ten trasladado a través deses acordos da política común de pesca. Tamén a xestión diferenciada entre a pesca artesanal e a da altura nos parece fundamental, así como o recoñecemento da pesca artesanal dunha maneira que neste momento non se está a facer. Somos coñecedores a través de ese borrador que antes falaba Ana, que non hai unha posición clara en relación coa pesca artesanal, e a definición que se fai da pesca artesanal non podemos estar de acordo porque efectivamente non recolle todo o que desde o noso punto de vista significa pesca artesanal, incluída a pesca de artes menores. Por lo tanto, nos imos a seguir defendendo que o goberno a súa vez defende estas cuestións diante da Unión Europea porque nos parecen importantísimas, ¿no? O principio, a revisión do principio de estabilidade relativa nos parece outras das cuestións importantes para o sector. E hai en todo isto, porque son unha serie de medidas que tampouco queremos cansar porque todos van na redundancia daquelas cuestións planteadas no enmarque que fixemos político desta comparecencia, hai unha cousa que nos parece fundamental e que non é tanto cuestión do que se aprobe no documento da política común europea como que ten que abordar e aprobar o goberno español. E é que no Consello de Ministros ou naquelas instancias da Unión Europea que se vayan a decidir cuestións relacionadas coa pesca, a representación do Estado español que este xa ali sexa unha representación, como acordo que se fixo no Congreso dos Diputados, dunha comunidade autónoma relacionada coa pesca. Nos defendemos que esa comunidade autónoma sexa efectivamente Galiza, pero cando menos que sexa Galiza, que sexa Euskadi, pero que sexa unha comunidade autónoma que saiba de que se vai falar ali, non somente polas anotacións
que os responsables políticos lle poidan trasladar, sino efectivamente porque se coñeza, porque se vive e porque ademais de vivir a realidade do sector pesqueiro se teña estar traballando nese sector desde o punto de vista administrativo, non? E o decimos porque Vieito ten denunciado en moltísimas ocasións nas últimos reunións donde na Unión Europea se acordaron estas cousas, pois había representantes de Castilla-La Mancha en unha ocasión e noutra ocasión de Castilla-León. Evidentemente, por moito recado que se lle manden, non poden ter o coñecemento e moitísimo menos a capacidade de defensa dun sector como o que estamos a falar, que poida ter quen efectivamente teña que estar todos os días buscando solucións e alternativas á viabilidade do mesmo. Este momento é un momento importantísimo para o labor que temos que facer desde o Bloque Nacionalista Galego, exixíndolle ao goberno español, que quen é o interlocutor na Unión Europea, de que defenda debidamente todas aquelas cuestións que tanto no Parlamento Español como noutras instancias que logo falará Vieito se teñen abordado. O próximo martes imos ter unha entrevista coa secretaria xeral de Pesca do goberno español, onde nos vai a informar efectivamente dese documento, dese borrador, e un día anterior ao que entendemos que na Unión Europea se vai a falar, porque está previsto que sexa o día 13, non? Entonces nos queremos trasladar que efectivamente estábamos moi interesados nesta entrevista con responsables do Ministerio, sobre todo para recordarlle todas aquelas cuestións que por un lado se demanda do sector, entendendo o sector partindo de Galiza, non só aquel que está representado polas asociacións de armadores, sino tamén polas federacións de cofradías que no noso país representan a eses 5.000 e máis embarcacións que temos na pesca artesanal ou en artes menores. E, por suposto, hai unha cousa que marcaba antes Ana, que é a sostenibilidade social e económica. E nos, como defensores da pesca, somos defensores, efectivamente, dun medio ambiente no sector marino o mellor posible e o máis adecuado, non só para o disfrute turístico ou o deleite dos que naveguen en embarcacións de disfrute e, digamos, de ocio, ¿no?, sino precisamente para que podamos ter as mellores condicións medioambientais que permitan unhas pesquerías abondosas para poder faenar nelas. Por lo tanto, nos entendemos que esta mesma posición que temos a ten que ter o sector, porque é o máis interesado nesa recuperación medioambiental. O que non podemos entender é que exista, como neste momento existe, unha comisaría de pesca máis interesada no medio ambiente que en defender aqueles sectores que, como o de pesca, son sectores productivos, xeneradores de riqueza económica e, polo tanto, xeneradoras de emprego, que en Galiza ten unha importancia fundamental, probablemente en países da Unión Europea no, ou en toda a Unión Europea prácticamente, polo que eso representa no PIB no, pero neste país sí, e a comisaria de pesca non somente pode estar ocupada nas que las cuestións medioambientais, sino tamén no que a cuestión de pesca, que para eso asume esta responsabilidad. E neste sentido, nos imos insistir ao goberno español, porque desgraciadamente desde Galiza non podemos negociar directamente con Europa, que defenda todas aquelas cuestións que, como digo, temos plantexado nos últimos dous anos en relación con a reforma política común de pesca e que ademais contou con aprobacións parlamentarias. Nos, xa anunciamos no seu día, votamos en falta un proceso previo aquí en Galiza que fora quen de deseñar unha estrategia galega, definila, consensuala co sector pesqueiro en toda a súa diversidade e defendela rotundamente nas institucións comunitarias. O goberno galego non fixo iso. O goberno galego presentou unha proposta que non é de país, é unha proposta do Partido Popular en función da visión que eles teñen da pesca, que é coincidente en esencia coa propia política común de pesca e que nos entendemos é incompatible con calquer proxecto de futuro para o sector pesqueiro galego en calquera das súas modalidades: frota de altura, grande altura, litoral,
baixura, pesca artesanal, marisqueo a pé e a flote, producción mesilloeira, ou mesmo industria conserveira. Nós non acreditamos nesa posición e, desde logo, pensamos que foi unha oportunidade perdida non chegar desde o goberno galego a pôr en marcha unha estrategia galega destinada a defender en mellores condicións os nosos dereitos e as nosas aspiracións en materia de política pesqueira. Nos, como dicen antes, que fomos históricamente críticos con esa forma de entender a pesca desde a Unión Europea, pensamos que esta proposta da Comisión Europea, que reitero, é coincidente en esencia co que mantén o Partido Popular, vai supoñer, no caso de non se modificar, un golpe moi importante para a nosa flota pesqueira. Reproduce os mesmos esquemas do que ven sendo históricamente unha política que ten provocado efectos e impactos tan negativos sobre a nosa capacidade productiva por varias razóns. En primeiro lugar, porque discrimina gravemente a nosa flota frente a outras. En segundo lugar, porque segue a defender a tese do desmantelamento do sector pesqueiro e a súa aposta pola acuicultura industrial frente ou como sustituto desa actividade pesqueira tradicional. En terceiro lugar, porque ignora a necesidade e importancia dos acordos internacionais que son fulcrais para unha flota de altura como a galega e, finalmente, porque concentra, do punto de vista oligopólico, a capacidade productiva en mans das grandes empresas e das grandes corporacións, algo que é incompatible coa propia realidade actual do sector pesqueiro galego. Nos, que defendemos que o goberno galego ten que actuar e ten que exercer como efectivamente galego, que ten a obriga de defender os intereses deste país, facemos políticamente responsable desta situación ao goberno do Partido Popular, porque a súa única preocupación é a de ter cartos para subsidiar o desmantelamento da flota pesqueira galega. Non para que Galiza obteña un novo estatus na Unión Europea que lle permita poder vivir do seu traballo no ámbito da pesca como sempre fixo, senón promover unha morte doce e subsidiada do sector pesqueiro galego a través dos fondos comunitarios. E hai unha cuestión que dicía Olaia Fernández Dávila que é, para nós, moi importante, que non é simbólica ou simplemente ideolóxica. Vos sabedes que neste ano 2011, e como consecuencia desa política comunitaria, a flota pesqueira galega está nunha situación límite polas cotas de captura impostas á xarda, á pescada, etc. Para o ano 2012, eu creo que saibades que a comunidade autónoma que vai representar os intereses de Galiza vai ser a Comunidade Autónoma de Madrid, que é esa señora Esperanza Aguirre, a interlocutora da defensa do sector pesqueiro galego, é un auténtico disparate, é surrealista. Nos nunca lle dicimos, nin temos previsto de dicirlle a Comunidade Autónoma de Madrid do que ten que vivir. Nos non aspiramos a representar a Madrid, pero recíprocamente tamén pedimos que sexamos os galegos, Galiza, que se representa a sí mesma, que se poida defender. Somos moi pesimistas a respeito do resultado práctico da negociación para o ano 2012, posible mesmo que sexa peor, pero tamén vos dicimos con toda claridade unha cuestión. O Partido Popular e a Xunta de Galiza renuncian a representar o sector pesqueiro galego. O Partido Socialista e o Goberno Español históricamente deixaron abandonado o sector pesqueiro galego. Nos neste momento, e ademais, a partir de xaneiro de 2012, imos ter capacidade mesmo para entrar directamente no proceso de revisión e de reforma da política común de pesca, e o que non fai o goberno español, o que non fai a Xunta de Galiza, desde logo nos, coas armas ao noso alcance, imos intentar directamente facelo a través de Ana Miranda no Parlamento Europeo de Xeito Pleno, de Olaia Fernández Dávila nas Cortes do Estado. Non sabemos o eco que poden obter as nosas propostas, pero desde logo garantimos que vai haber unha posición galega desalienada e en función exclusivamente dos intereses galegos, tanto no Parlamento Europeo como nas Cortes de Estado, defendendo o noso dereito a seguir pescando.